O CETGA e a Consellería do Mar únense para estudar a supervivencia da ameixa xapónica e do berberecho en baixa salinidade. Con este proxecto búscase mellorar o estado dos bancos marisqueiros galegos. Un dos lugares punteiros en Galicia no ámbito da investigación é o Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura, situado en Couso, Ribeira. Esta mañá, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou as súas instalacións para asinar un novo convenio de colaboración. Con este acordo desenvolverase un proxecto para estudar a supervivencia da ameixa xapónica e do berberecho ante episodios de baixa salinidade. Un desafío para nós, acho que entendo que para todo o mundo, que intentar mellorar a situación actual que ten a ameixa e o berberecho en Galicia. A ameixa e o berberecho está sufrindo desde fai tempo pois un descenso importante na súa productividade, na súa produción, por diferentes causas. Nós, como científicos, pensamos que o primeiro que temos que facer é identificar as causas reais. Hai algunhas que se supoñen que son a salinidade, como outras moitas, pero nós pensamos que pode haber algunha causa máis ou que algunha causa que poda axudar e potenciar o problema que xa ten a salinidade por sí. E unha vez se confirmen as súas hipóteses e teñan identificadas as causas, buscar a mellor forma de combatelas. Que solucións son? Son solucións biotecnolóxicas, solucións que teñen que vir da man da propia ría. As rías son as que nos van a dar a solución. Nós o que temos que traballar é cos produtos que ten a ría e coas solucións que nos ten que ofrecer a propia ría, que está ali. Porque nas rías hai lugares nos que hai produción e outros nos que non hai produción, con condicións físico-químicas moi parecidas. Fundamentalmente, o que si sabemos é que cambian as condicións microbiolóxicas e nós temos que identificar esas condicións para intentar axudarlle a ría a reproducir esas condicións e con eso tentar favorecer e intentar solventar este problema que hoxe en día é un problema para toda Galicia. O responsable do CETGA apuntou que coa ciencia e a tecnoloxía pódese resolver esta situación que está a afectar a numerosos mariscadores en toda Galicia, xa que sostén que en outros países estes métodos xa deron solucións. Solucións que se encontraron no resto do mundo, en outras partes do mundo se encontraron estes problemas moi parecidos, moi similares. Nós o que estamos facendo é unha adaptación desas solucións que están ofrecendo en outras partes do mundo, intentar adaptarlas coa metodoloxía de traballo o que son o entorno galego, o noso entorno, e con eso, pois, a ver se conseguimos igual que nos outros sitios o conseguiron, a ver se nos conseguimos tamén, coa axuda das universidades, da Universidade da Coruña neste caso, pois a ver se conseguimos intentar darlle un pouco de luz, que é a cuestión, dar a luz a esta problemática que temos aquí. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, destacou o traballo que se está a desenvolver no CETGA e sinalou que a colaboración das dúas entidades dará respostas e solucións a esta problemática co marisco. Creo que hai que buscarlle solución e iso é o que levamos facendo xa durante un tempo. E nós marcamos tamén como uns aliados nosos á investigación. Toda a xente da investigación, pública e privada, teñen que ser aliados nosos a hora de buscar esas solucións que temos que garantizar para ese sector que ten futuro e que temos que traballar e mirar para ele. Por iso que este proxecto, esta colaboración que facemos, económica, por 2 anos, cerca de 700.000 euros, que son os que se aportan para levar adiante este traballo de investigación, en concreto coa ameixa xaponesa e co berberecho. Sumaránse a outros proxectos nos que xa leva traballado a Consellería do Mar. Villares afirmou que urxen solucións para frear esta caída no marisqueo. Temos moi claro que o marisqueo é unha fonte de riqueza para Galicia. Hai moitas familias que viven deso, teñen que seguir vivindo deso e, ademais, para Galicia, a hora de suministrar produtos de alimentación nos distintos mercados aos distintos consumidores, pois temos, eu creo que un produto e unha fama desde sempre que temos que seguir traballando e que temos que seguir garantizando o futuro para a nosa xente. Villares situou a comunidade na vanguarda en investigación mariña e puxou en valor o traballo dos biólogos da Consellería para seguir afondando en solucións baseadas na ciencia que permitan garantir a preservación do recurso e o medio de vida das persoas mariscadoras e as súas familias.